Hola, soy Fernando Alonso, necesito 10.000 euros, estoy en la calle y no tengo para comer. Ola, benvidos a Pecho 3, o podcast de Diego Epifanio que necesita 9 victorias seguidas para ser ACB. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden No cambiar. que cambia. Pero sí hacemos pecho tres. Pero sí pecho tres, contigo de tres. Correcto. Epi, Fernando, que tal estades? Fernando, tu origen. Tamén. Sí, É certo, 9 victorias seguidas e listo. E listo. Así a priori non parece tan complicado, non? Realmente agora levamos 8, quedan 9 máis. O sea, só hai que facer o mesmo que está facendo Palencia, que leva 9 seguidas. Preguntamos, fichar Lezcano? Pero como ya adelantó, De segundo. Como ya adelantó Pecho 3, os equipos de Epifanio tardan en funcionar e os equipos de Carles Marco decaen na segunda volta. Adelantado desde antes de que caian os equipos de Carles Marco e antes de que funcionen os equipos de Diego Epifanio. Correcto. Así que... para mí, Para mí. unha reflexión que me gustaría facer. Que largos se fan as semanas sin Obradoiro. Que jodido foi o parón. Uf, eu estive como moi desconectado. Ha Totalmente. sido, de repente, como que o Obradoiro deixou de desapareceu. Desistir. De xa non les foro a CB porque non fan casi nada. Creo que non tuiteei en 3 semanas. Sí, unha das cousas que me fixei que non tivemos movimento. Pero que non Pecho tive 3 momento non genera contenido. nin cando hubo partido, O sea, Xa, no. foi en plan, como non puiden ver o partido en directo de Fuenlabrada, xa foi como, bueno, pues nada, temporada acabada. Temporada de Pecho 3, obvio. Sí, Bueno, semana intensa. Sí. a verdade é que sí, comezou o sábado pasado contra Fuenlabrada. Alá. Hai que cortar as Tumins, por cierto. As Tumins. As Tumins. É increíble, Lesionouse de broma. No, polos... Los chichos. Non che molan? Totalmente en contra. Os chichos. Justifica a tua resposta. Sabes, tiene un problema co pelo, xente. Sí, pero Son moi agresivo con eso. os chichos en concreto na península, o sea, na meseta, chamanlle a zorza. Are you a mesetarian? No, pero outro día fun... zorza. Sí, chamanlle chichos. Outro día fun... Aí de... bueno, hice chichos. E Dirías de que- repente sacan un Carlos. plato de zorza cojonudo e eu... Pero zorza, E eu... tus chichos, Dirías que el del medio de los chichos se te aparecieron sueños. Seguramente. En medio de los chichos era zorza. Claro, el del medio de los chichos é este trozo Soñei perfecto. con torza. Vou buscar en Google chichos. A ver que sae. ¿Qué aparece? Los chichos. Busca chichos comida, claro. Chichos, comida. Y pon chichos pelo, a ver que sale tamén. Pois sí, No, plato típico del Bierzo. Pues claro, meseta. E zonas de Castilla Pero e Galicia. Bierzo límite de meseta. Picadillo. Noutros sitios tamén lle chaman picadillo. Sí, en Londres, no te jode que tengo unha plaza, pero... Bueno, É verdade, instant replay. Acabamos de perder 30 o 20. Sí, todos os de Londres, desde logo. Picadillo. Non temos a un que, por favor, que nos fale quen escoita o podcast desde a India. É que hai un tipo ou alguén No, eu aposto a que alguén que ten unha VPN de India para poder facer cousas piratas. pois que nos diga quen é. Eu quero saber quen Son é. eu. Arroba FBI. Bueno, Fuenlabrada... Sí. A mí que me arrestan. É Simón, claramente. Flexicar Fuenlabrada. Por certo, por que o comentarista da Liga Plus di Monbus, Obradoiro? Nadie di Flixbus, ni... O sea, que decir, bus. Flexicar Fuenlabrada ás veces o din, Sí, no, pero din Monbus, non Monbus. Que, joder, bus parece como unha cosa moi aguda, non grave. Xa. Non sei. Pareceme Tamén extraño. dice Barcelo. Barcelo. Pero canto máis feliz te fixo a ti, que eu tamén vin o partido como a posteriori do Flexicar Fuenlabrada, que poso o partido grabado da Liga Plus e de repente sale o comentarista. E diste, buah,
A min alegroume o luns. 10 de 10. Volver de laburar, pos o partido, e dis, triplazo, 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 triplazo. Bien. Porque aparte a Foi o golpe que de luns... comentou o Anteleima, Sí, foi o que comentou, Como te está borracho. que non vin o partido. Sí. Eu, o pouquísimo que vin, escoitei un triplazo, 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 triplazo. E eu, Comentarista borracho. Cando puxen o partido, dixen, plan, hoy ganamos. Bueno, hoy ganamos. Coa camiseta de Palencia, en mi corazón. Sí. Baulet detrás, Non nos pasemos. Kunkel. Kunkel. Como mucho. Bueno, Kunkel estaría guai, Volverá. Xa veremos. Volverá Pero son seguro que- a meternos 37 triples. Eso sí, pero bueno, si volvemos a xogar contra él. Home, Porque o mellor non chega a tempo Ah, por o eso, partido eso. de Liga Igual Regular. non, non? Dixeron que, Eu creo que está para finales de abril, creo que me sonaba, pero bueno, ben para nós, mal para os da Liga, ou sexa, os do playoff. tal cual. Bueno, Fuenlabrada 77, Obradoiro 97 e un partido con dúas metades moi claras, ¿no? Un primeiro cuarto de moitísima anotación donde Fuenlabrada empeza 8 de 10 en triples. sí, Brutal, Sí, sí. brutal. E eso transformouse en chocapic no momento en que fixeron dous servos. A ver. Que creo que fai Rigot, dous servos. Non vos recorda, salvando as diferentes obviamente, o partido da primeira volta. Aguantan hasta que, de golpe, O vimos en Chile. Estábamos en Chile. sí. Foi xogaban cando... con 7 xogadores. Bueno, pero claro, nada que ver. Por eso O sea, dixen salvando as diferencias. Sí, Pero como salvando. que aguantan hasta que rompen e se va o partido. Sí, a ver. E gañamos bastante fácil. Eu creo que eles Fácil, between comillas. sí, eles acusaron moito a baixa a rescisión de Reconechea, porque ao final por dentro Xa acabou o 3x3. Volverá. meteronse en semis onte, vine. Chegaron á final e palmaron contra Estados Unidos. Ah, Xa bueno. está. Pero pues igual volve ahora. Non sei, non sei se hai outra competición Ahora despois. menos ben que volva, verdad? Sí, ahora sí, porque hai outros equipos que teñen que xogar contra eles, realmente. Ahora está guai. Sí, gañou Holland en mulleres e USA en homes. Bueno, Quen ganou mulleres, xeches? Holland, Joder. de Netherlands, os Países Baixos, Es para aclararme que era de Netherlands. por si acaso. que diferencia hai De Down Countries. Hai diferencias, entre Países Baixos Hai e diferencias. Portugal dos pequeniños? Nada. Quer decir, realmente... Viches o meme que compartimos outro día de... Sabía você que un Brasil cabe en Portugal? E ves un Brasil pequeniño así dentro de todo Portugal. Ai, No, fixo moita gracia. O Portugal dos pequeniños, maravilloso. de. Sí. De. Deberían baixar a entrada, porque é moi caro. Oiches, David explicando, en plan, non hai diferentes tipo Portugal dos pequeniños. Claro, aí Quedei desmontado. sociño nesta risa, Sí, desmontados. Bueno, eu creo que durou ata que Obra sacou outra vez a artillería pesada en defensa. O Diego Brito, o Sergio Quintela. Sergio Quintela. Sergio, o Sergio. Estáse posicionando aí no 3 defensivo Manins. Strumins. Strumins. Stumins, no, SNR, joder, Stumins. Stumins, perdón. Stumins. Está moi ben, porque se fichou como 4 para que xoguen menos Galán e Anderson e os únicos que non viron disminuídos os seus minutos son Galán e No, Anderson. pero eu, a ver, pareceme que hai unha flexibilidade na plantilla moi interesante acojonuda. de agora lixos neos Spade Quintela non o está facendo de todo mal o base, aínda que, bueno, ves en Pero- as costuras. É outro Sergi básico no pasado, Sí, pero tamén porque Non a esa posición, obviamente, pero é outra cousa. tampouco ten el que xerar todo o xogo. Entón, e creo que tamén o ten moito máis claro. É como, xoga isto, que é o que se che dá ben, Sí, e se non, sí. dalle a Brito que faga. Para min é... Para min. Para min. Para mí, o Diogo Brito é escolta titular do Mombuso Fradoiro. Sí, porque con este baixón de Alsbar Barcelo. Sí, que solo foi MVP hoxe. MVP. Como sempre, é curioso que este tipo parece que non está, pero está. Sempre igual, tío. Bueno, a Estou verdade é farto, que xa, estou farto deste tipo, contra Flexicar Fuenlabrada non estivo. Non. 5 puntos. No, pero Pero xerando máximo, moitísimo. máximo reboteador do equipo. En defensa Increíble. moi guai, tirouse a varias bolas así de... Quen E se de- tirou contra... E de feito, Obra, o sea, foi non... Foi o contra Cartagena, martes. Stumins. Stumis. Sí. Bien tirado al suelo aí. Ten un más 24 en pista, que é o segundo mellor despois de Dos Anxos, no Sí, estando. brutal. Pero, bueno, eu creo que hai unha cousa Gañou moi... Cartagena, por certo, non? A Melilla. Como? Creo que gañou a Ganou Melilla. Cartagena, sí. Sí, sí, sí. Hai unha cousa, esa da flexibilidade, que precisamente
está movendo a Sergi esta semana o 1 pola baixa de Spade, a Brito o 2, a Manins o 3, ou xoga así. Bueno, tamén, o sea, son os mesmos. Verdad. Who knows. E a veces podes incluso xogar con Barrueta e Manins o 4, quer dicir que chega un punto no que tes moitísima flexibilidade e eu creo que Sergi está asumindo ese rol de base de vamos a morder moitísimo en defensa, entón para el é donde máis cómodo está, que pode roubar e facer canasta fácil ou darlle un pase a un compañeiro, despois dinlle, se atopas ventaxa, atacaro, pero non ataques aro tirándote un gancho de 4 metros sobre a fin de posesión. solo xogues claro. Si generas Nin a bombita mítica. sobre o bloqueo eso, e se non, eu creo que están xogando moito con Kravitz e Brito Para o xuntos, bloqueo, porque o continuación. bloqueo pon moitísimo mellor que dos Anxos. dos Anxos, e a veces xogan pick and roll ou a veces intentar xerar ventaxas pois un pouco que nos atacan a nos, non? Sobre o lado débil. E agora, como tes a Manins aí na esquiniña, sabes que é un tipo que tamén xa se vai meter. De feito, ao final, a verdade que ten un porcentaje desde que chegou boísimo, Manins. Creo que, non sei se foi despois Non tira de... moitísimo, pero que tira o mete casi Foi todo. despois de Fuenlabrada, non? Que meteu un 4 de 4. Tiña un 63%, unha cosa así. 62 con 3 agora. Borrada. Hai unha xogada, creo que é o final do partido no último cuarto hoxe, de feito, que Sergi falla a Kravitz. Vente pome bloqueito. Que tira del un pouco. Bueno, e despois, dentro dese partido, hai que dicir que Obra volve ganar o rebote, que é unha cousa que creo que se está paliando moito o déficit no rebote. Hai tempo que non vemos ese Obra que concede moitísimas segundas oportunidades. De feito, 8 rebotes ofensivos de Fuenla por 11 do Obra, que creo que estamos mellorando moito nesa... Bueno, logo falamos do partido de hoxe. Vexo Frouxo no rebote a Coruña, Sí, Onte sí, onte no partido... E contra o COP, outro día, Tamén. moitísimo. Que non puiden O que velos. pasa é que o COP non meteu segundas oportunidades, pero ter tivo moitísimo. O problema do Copo foi que non lle deu... Non ten a plantilla que necesita para pelexar esos partidos. Sí. Ou saeche o que lle saiu contra nós. sí. Sí. Que Diogo Seixas mete todo o que non meteu en toda a tempada. Bueno, Outro que foi día que non increíble. meteu unha, por certo. Por certo, o cabreo de Moncho López, Cuidado, Ganando, ganando. Ganaron. Ganaron. Pensei que perderon. Esa Ganaron de rajada catro ou cinco. ganaron de 2 contra Tizona en casa, pero bueno, claro. pero esa rajada ganando, cuidado, Sí, o sea, sí, sí. ten que estar que fuma en pipa con algún dos xogadores, e esa declaración cheira ou cambios ou cortar. O sea, dixo literalmente, somos unha banda, Sí. Xogamos como unha banda. xogamos con unha banda, en plan, E xogadores con lenguaje corporal mal salindo tal, cando faz un error señalar ao compañeiro en vez de... Cuidado. E eu creo que Sí, sí, non é un entrenador que pase por eso. O sea, parece un tipo que cero rajador dos seus xogadores. Por quen será? Ten que estar cabreado. Eu imagino que por algún dos americanos. Eu o que vin é Pola pinta por varios, non por un só. O que ficharon agora o Bravach este. Buah, chaval. Temblaba cada vez que saliu. Cando vin o partido contra Coruña temblaba eu, Madre mía, que tipo. Só vin non me acordo de quen olín, pero dixen, máis alá do pouco que aporta en ataque, o problema é que un xogador que en defensa fai internacional a todos os rivais. Xusto. Mal, a ver, habrá que darlle marxe que eu, joder, leva 2 partidos. Quero dicir que o mellor Sí, o tío que se estará acostumbrando perdido e tal, pero cuidado, deume medo. De feito, creo que o partido palman cando el está en pista. Tería que ver. Vou ver o máis menos. Estou vendo unha estadística do partido contra Fuenla, 20 de perdas de Fuenla, Xa, moitísimas. só 10 do Obra e 13 roubos. Creo que aí tamén se cimentou gran parte da Pois da menos, victoria, non? non? Pode sempre, esos roubos, canastas en transición. E hoxe dicía no partido. Xogamos moitísimo. Temos equipo para xogar moito eso, tío. Sí, de feito, Con eu creo, Diogo, con Sergi... é que eu creo que precisamente hoxe Alicante se mantén no partido porque evita que corramos. Quer dicir, Sí, pero ata que corremos. claro, é que ao final Alicante. De casualidade. Cuidado, ten boa plantilla, como integren o base este o Josep e o NBI este. E logo tenche o día Polanco... A mí e parece a un Marta tipo partido. non me acaba de convencer, Parece un tipo que ven aquí a facer estadísticas. Quen? O americano que acaban de fichar, que xogou 12 partidos con os Orlando Magic. Que bueno, Estivera en Zaragoza. estiveron en Zaragoza 20 partidos en ACB. Un tipo que xoga con talento. Orlando Magic, desde logo, malo No, non talento ten, pero, sabes, tían Xa, témolo visto o ano pasado, tío, que necesitas xente que te faga equipo, tío. en Leipzig. Sí, pero é certo que eu creo que a plantilla de Alicante o mellor que
teñen tan volcado o xogo sobre Larsen, ter unha referencia exterior para os días que Larsen non este, desatascalles moito. De feito, bueno, a ver, teñen a Polanco, pero Polanco Sí, Polanco parecía que... baixou, parecía que muchísimo e luego... Quedou en 13, hoxe quedou en 13 minutos, Sí, quedou relegado a segunda rotación e mal. Un par de airballs feos. Sí. Yo tengo un par de asistencias decentes e tal, pero... E logo teñen... Bueno, xa estamos saltando aquí de un sitio a outro. Sí. Sí. Em, Pecho 3, tu hai- cosas máis caótico. teñen un tirador, que non sei como se chama, o... Jolanson. O que veu de... bueno, Concho. Ven de Girona, creo precisamente, non? Ese, Holandés. sí. É bo, O de Portugal dos pequeniños. Sander Jolanson. Hollanders. Hollanders, eso. Sí, gústame. O sea, o que partido que vin, porque o vin contra a Coruña. Ten boa man, pero hoxe estivo moi ben defendido. Sí, hoxe bien. Bueno, vamos a cerrar antes, que eu creo que hai que dicir dúas cousas do partido contra Fuenla, que o equipo sostense pola primeira rotación de Brito, que eu creo que fai os seus minutos, os mellores minutos en ataque, con moita diferencia, 19 puntos, 25 de valoración, sendo MVP con 5 de 6 en tiros, 1 de 3 en triples e 6 de 6 en tiros libres, xerando moi fácil. E na primeira creo que mete 15 puntos na primeira rotación, casi todos consecutivos. E sostente, porque aí é cando te estaba acribillando Fuenla desde o exterior. O cal creo que tamén a eles lles pesou moito verse con 8 de 10 en triples, xogando ben e estar 2 arriba. É que é o mesmo que pasou contra Alicante. Foi o mesmo. Quer dicir, cando tes esos acertos son estas ventaxas que te sueles poñer 10, 15 arriba e que desde aí empezar a xogar un pouco con ansiedade do rival. E eu creo que a obra, estes dous partidos a domicilio, recordaronme moito entre eles. Creo que te sostés desde a defensa e desde o acerto puntual de algún xogador e logo a puntillas, ou ben cos roubos ou outra vez con acerto. No caso de Fuenlabrada, cos 4 de 4 en triples de Mannings na segunda metade, que tamén está desaparecido na primeira e de repente recital. E aí rompes o partido. E vese moito, no? Que estás 46-48 ao descanso e de repente acabas o terceiro cuarto xa 15 arriba. Sí, é un pouco... A ver, non foi igual en Alicante, pero... Sí, foi 5 minutos máis tarde, Sí, pero bueno. Sí. basicamente. A verdade é que Pero o concepto é o mesmo. eu ao final o que entendo, tamén salía algunha entrevista de non sei quen era que decía que claro, non hai moita diferencia entre Quintetos. os quintetos. Entón manteñen un nivel moi alto todo o rato. Están, É que a ver, pa min non a temos- preparación física deste ano Para mí non temos menos o mellor 2 cinco, anxos. pero temos a mellor plantilla completa. Sí, a ver, eu creo que se Pero sustenta. Coruña, por exemplo, ten mellor quinteto titular probablemente sacando... Ten mellores xogadores. Eu diría individuais. Pero o noso segundo quinteto é mellor que o seu. A ver, a min pareceme que O sea, non me apetece facer esta comparativa estando ahora dependendo en dos vez, equipos. en vez de discos deberíamos facer comparativas de plantillas. Eu creo que mellor plantilla nós, mellor quinteto igual eles. Pero plantilla nós. Claro. A ver, tiñen un tipo... Cal é o teu ti- quinteto? ti- O que saca Epi ou o mellor que pode sacar? Porque Epi fai moita compensación de roles, que tamén é Pero, eso. tío, eles tío, ti Cal sería o teu ti dirías que quinteto? nós temos algún fulano na plantilla que é claramente ACB. Que digas ti, este tío é unha vergüenza que se este xogando en LEP. Poderían xogar en ACB algún, pero non o dices claramente. E eles? Jorgensen. Jorgensen. A min non me gusta, pero Radonjic está xogando moi ben. Sí. A min dame a sensación de que ten nivel para xogar en O ACB. sea, a ver, Pero ten un demasiado cara de tonto. pero creo que Xa ese problema. eu creo que entran aí un pouco os temas de tes nivel para xogar en ACB? Varios xogadores das dúas plantillas teñen nivel para eso xogar en está, ACB. É un bochorno Sergi ten nivel porque xogou, podría estar e xogando. por cupo, evidentemente, pero é un bochorno que non este xogando en ACB. Marcelo podría xogar, tens a duda do físico, que Sí. o relativamente baixo. Marcelo tal. podría xogar. Home, claro que podría xogar. Ves, Pero non é... Westerman. Ahora mismo, pues non Problema do sabe. físico, O tamén por físico calidad, podría xogar de sobra. Dos Anxos podría xogar de sobra. Xogar porque xa xogou, quer decir, aí entras un pouco. Kravis, non sei E o noso amigo Ili A ver, Diop. e despois hai moitos xogadores que Odio, Dio. eu creo que isto un pouco Odio ese tipo, Non fai perna nos gimnasios ese tipo de... Non fai, non. A ver. Aparte de que é un guarro, tira triples, me parece fatal. eu creo que hai unha fina línea que isto pasa en casi todos os deportes, no? Ao final, por talento ou por condicións, os xogadores que están aí nese escalón intermedio moitas veces é unha cuestión máis que nada de mentalidade de pegar ese salto, quer decir, eso velo moitísimo no tenis, que non hai A tanta ver, diferencia entre a un veces é simplemente top 10 que unha e vez o que 300, oiches. pero está que che fai clic. Non, eu creo que é moito tamén ter a oportunidade
entras en ACB e xa non sales, Pero é como... Hai xogadores que ter É sorte. mellor dos Anxos, ou é mellor Guerreiro que dos Anxos? Guerreiro. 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 De pobo de Barsín. É mellor Tiago Guerreiro. Guerreiro. É mellor Guerreiro que dos Anxos? Eu creo que non. Para mí no. Para Para mí, Para mí. eu creo que non, e ademais creo que é unha diferencia grande. Que pasa? Non, grande tampouco, pero sí que... Sí, probablemente tampouco grande. É algo mellor dos Anxos. Estás vendo ahora dos Anxos nun rol de Eso, vale, líder en LEP. E a Guerrero sempre o Tamén biches digo como unha cousa, quinto interior en ACB. Guerrero físicamente en LEP, cuidado, Claro, Iber un pouco, moi sobrado, é un pouco como o Reconechea. Iber moi sobrado, tío. Totalmente sobrado en LEP. O sea, e en ACB ou non tuvo os minutos ou cando estuvo non deu o suficiente nivel, que lle pode pasar tamén. O sea, É o mesmo exemplo que A Spike. mí sí, cando se lesiona Manins. Huskic, me dices, Bueno. viene Guerrero, muy bien, O sea, pareceríame un Sí, hombre. suplente de dos Anxos buenísimo, vamos. E mismamente Alep. Manins. Non sabes, quero dicir, que ao final teñen, Stubbins tamén, sí. teñen poucos minutos e o mellor pouco bagaxe, non? Co mesmo que o Reconechea, joder, eu creo que hai cupos moito peores. E ves xogadores que se quedan moi pequena esta categoría. Vexese, Zurbriggen está ahora mismo nun nivel que dis, coño, que se pasea en cada partido. Totalmente. Ou Granger, quero dicir, son xogadores que depois o mellor Que pasou con McFadden? eso iba a falar Qué raro, despois. tío. Moi raro, non deron Solo vivo aquí a meter 40 triples y dijo, ya está. A ver, é verdad que Que solo quiere meter en SAR 40 triples. E listo. Que aí tranquilo. pero pegou unha espantada. Eu polo que lín, que non sei a veracidade, pero bueno, que se comentou que non apareceu en un par de compromisos que non eran do equipo, o sea, como algo publicitario, que se o fumou e apareceu en Estados Unidos entrenando el pola súa conta, o sea, fixo unha espantada. Que dis? Sí, sí, moi raro todo, non sei, non sei se comentou algo máis Javi Zamora xa en roda de prensa, pero bueno, é raro. Entendo que aí sacarán si isto é certo, teñen que sacar unha compensación económica, un pouco o que pasou aquí con Washington, ¿no? O sea, Tobacos, Pero eso Tobacos ao final- igual foron montar un estanco xuntos. E Pero un estanco de vapor solo. sí, sí, Sin Bueno, tabaco. aquí sale el técnico e director deportivo. É o director deportivo. tamén, Zamora. Sí. Ah, Lo ha confirmado en rueda de prensa, aunque el club todavía está pendiente de resolver el contrato del jugador y darle de baja. Conste que Vaya abuela, é moi comedido, A Zamora tamén. sí. Pero bueno, Non é penas en xeral, por lo que... a ver, é certo. Pero ficharan a Octavio McFadden para uns meses. Pero Pero renovaran para todo o sí. ano. Dixo, non quero, marcho. Aí tuvo que haber un Pois non desencontro. renoves. Tuvo que haber un desencontro en Sí, algún algo punto, raro. supoño. Pero, bueno, a ver, eu creo que co xogo exterior que ten Menorca, o mellor non ten que notar tanto como outros que o teñan como única referencia, pero eu creo que precisamente outro día, por exemplo, contra isto lles faltou porque é un tío que che genera moitísima tensión sobre as defensas, dentro de que teñen a quen suplir, Que ten pero unha na rotación. facilidade para meter para lanzar, que se poden lanzar uns melóns, Sí, pero pero Para genera meter, no, para lanzar. Para lanzar, Lanzar para facilidad. pero Sí. genera tensión sobre as defensas. Sí, sí, E eu creo que Faña moito dos pavos. van ter que quero dicir, ahora mismo que estaban tan como un tiro, van ter que fichar, porque eu creo que ahora en Menorca sí que pode estar apostando por dicir, oye, non vexo tan longe meterme nunha Final Four. eu vexo, bueno, a ver, este ano está como máis equilibrado, non? Sí. Creo. A nivel de, ou seja, digamos, non que Están non que- Obra e Leima e Eso, despois de- hai unha está segunda Palencia ahora esto- mismo está O sea, Palencia a nivel está como Obra y Leima para min, pero bueno, en Vitorias no. No, claro, quero dicir Está a ahora 3, pero a nivel para min... O nivel agora de O Palencia sea, moi ahora bo, mismo equipo que menos me apetece encontrarme é Palencia, Bueno, Ahora mismo... Sí. Eu ahora mismo tal e como Aparte para tan, nós, sí. para nós en concreto, Para nós. un rival que a forma de xogar que ten vennos moi mal. Sí, a nos venos moi mal. É O verdad, sea, pero tamén hai que dicir que hai certo. que pensar que ali ganeamos e podemos ter perdido perfectamente. Conste, eu creo que é moito máis jodido xogar ali que xogar contra Sí, eles. correcto. Que é verdad que creo que genera ese... Ten un pabellón que apreta moitísimo, Moitísimo. tío. é unha locura, Sí, é sí, unha sí. locura ese pabellón. Ali ábrese o aro, tío, xogando ali unha pasada. Para os triples, Abre xogaros en extra motivados, métenos no partido. Quero dicir, eu creo que, bueno, Arbus internacional de golpe. sí, no, pero falámoslo, non? Quero dicir, eu creo que cando fixemos o último podcast, xusto falamos de que no Maratón de Coruña ese partido vindo da semana na que viña iba a ser moi complicado. E así démoslo. Sí, E de sí, feito, o partido eu creo que está moi maquillado o resultado por parte de Coruña, Podía Sí, ser sí, unha sí, derrota sí, de sí, 25-30 sin ningún Maquillo- tipo. Maquillaos en Os nos tres últimos últimos minutos. se Sí. relaja moito Palencia, pois se dan conta que tienen gañado o partido. Sí, sí, pero cuidado, E para eles, cuidado, mentalmente é unha vitoriaza, Sí. No, no, O sea, gañar un equipo que solo perdeu con nós, Tía, Valencia perdeu un partido contra Melilla.
Sí, hubo un momento que estaban fuera, A ver, era un unha momento, burrada. pero é que entraron en Barrena. É sí. de 20 contra Alicante O na sea, casa. houve un momento que xa os consideramos que non eran rivales casi. Entraron o sea, en absoluta Barrena e de repente foi palmar a Copa e fixeron clic. Sí, Sí, o sea, xusto o contrario que lle pasou a Estudiantes. Que ganou a Copa e desconectou. Desconectou durante uns... Bueno, porque te podes permitir. Volveron agora. Sí. E No, tamén pero tiña eles- moitas baixas. Non foi o Palmeiras Copa, Cando nos gandaron a Copa xa xogaban, Bueno, viñan de xogar contra nós e xogaron, pero non estaban tampouco, o sea, parece que colleron un pouco de pico de forma aí. A fase mala foi antes. É que eu estaba mirando os partidos que perderon na casa. Perderon tamén contra Guipúzcoa na casa. O cual me sorprende. Bueno, nos é de 12. gañamos de milagro de Guipúzcoa, tamén che digo. Pero fora. Sí. E cando nos estábamos en Sí. en el subsuelo. O sea, cando casi empezamos 0-3. Estábamos aí. Cuidado, Small, O sea, Too small. estuvimos tan cerca de empezar un 4. Cuidado, totalmente, Cuidado, Un 4 Contra esto e esto contra tamén, Guipúzcoa. claro. O sea, coño, Cal foi o estivo no medio entre Guipúzcoa? Creo que Melilla. Quereme soar. Bueno, E ahora estamos aí, dependendo de nos mismos, ahora a Liga está preciosa. Nerviosísimo. Totalmente. O sea, eu creo que agora O mesmo... sea, se Coruña onte gana, se acabou, totalmente. Sí, Pues, sí. creo que é a saída máis difícil que teñen. Por mental. Que tiñan. Eu creo que por mental. mentalidade, xa se ven que non van a perder nada. Incluso nos iban a gañar a nos. Ahora, no. No, porque xogas moi a favor de causa. Si zafas esta semana, eles... Claro. E ahora mismo é verdad que eles poden xogar se zafan, se van a ver totalmente invulnerables. E é verdad que eles teñen que dicir, mira, A, dependemos de nós, Sí. B, temos un calendario a priori máis fácil que o do Obra, C, temos un partido menos, é dicir, teñen un partido menos onde pinchar, porque nós xa fixemos a xornada de descanso e eles non, e ao final teñen que xogar un pouco con todo eso, non? De dicir, Sí. bueno, teñen máis marxe que a nós, porque nós temos que ganar o todo, incluindo o partido con eles. Eles din, como Obra pinche un partido, está moi jodido. Claro, quer decir, que non sexa o noso, ainda así, din, é que xa te dá un marxe de... A ver, eles quedanlle uns partidos moi salvo Menorca na casa. Mira, falando de calendarios, para ver un pouco todo, e despois cerramos esta semana. Leima quedanlle. Tizona na casa. Cartagena na casa, seguidos. Estuvo gustando este pozos, Así, sin guión. Así, sí, totalmente sin Pero guión. moi bien, ¿no? Gústame porque non podían preparar, Pero entón estamos vimos así falando un do pouco. que lle gusta a xentes. Nada. De baloncesto. Sí, todo polo que nos escoitan. Bien, despois teñen Cantabria fora, o sea, a priori teñen 3 partidos antes do derbi, moi asequibles. A priori. Despois sí que é certo que si es pon, moito máis complicado. Claro, Pero sí. despois do derbi, por eso é tan importante chegar vivos a ese partido. E nós sí é certo que temos antes Palencia, pero hai que chegar a ese partido vivos e meter presión, porque despois eles, como estén ainda que sexa unha ponte que... Temos Palencia antes que eles, ¿no? Sí. Así, Ahora vos leo... esos son dos. Así como hoxe é o primeiro máis importante da temporada, ahora de golpe Palencia, o primeiro máis importante da temporada. Claro, cada día vai ser o partido. No, o partido máis importante da temporada é o seguinte. É Palmer. Claro. O sábado. Porque vai gañar a Coruña. Pero hai que dicir que como Coruña chega Na con última dudas... jornada. Tamén. A última Coruña, Palmer. Pois, No. As últimas 4 de No, Coruña no, son no, é Fiui, é Son Fiui. Fuenlafora, que supoño que xa ha fichado o Reconoche apagado por Raúl, Menorca en casa, Guipúzcoa en casa e Fiui fora. son partidos complicados. Son partidos que en penúltimas xornadas, cuidado porque aí te podes estar xogando factor cancha, meterte en playoff, bueno, salvarte non, porque estos 4 non van a estar pensando en salvarse. E é certo que tanto Tizona como Cartagena como Cantabria está nun punto de xa non miran a ningún lado, e Tizona e Cartagena, que sí están moi apurados polo descenso, é demasiado pronto como para que teñan o mellor esa emergencia de ir a pegar unha machada en Coruña. Hai unha diferencia moi grande entre as plantillas, digamos, Sí. quero decir, que me dis que Bueno, Tizona xa lle ganou a Coruña en Coruña. é certo. É Hai certo. que Na parar Copa. por aí en Copa. Encántame que ese partido dixemos, ahora, bueno, dixen eu, ahora xa me gusta que se acostumen a perder, que sepan o que perder, ou van a empezar a perder. No, a verdade que non, Costalle perder este equipo, Ahora, o que sí é certo é que nós temos que chegar vivos e antes dese partido temos Palmer en casa, presuntamente partido dos máis asequibles, Fiui fora, que pegaron un baixón, gracias a Dios, pero, bueno, Hai que ir é máis fora. complicado que eles. Ahora odiamos a Fiui. Sí. No, joder, pero gracias a Dios porque nos... Fiui, Palma, Fiui. Porque nos ven sería un ben, drama cando estaba ben Capalvo, bueno, pues cando viñeron aquí. Se nos collemos aí, cuidado. Sí. E despois, Obra Palencia e Leima Obra.
E logo Ourense. En 6 días, sí. E despois Ourense en casa e aí afrouxan, bueno, afrouxan entre comillas, Vaya, Tizona 3 fora, seguidos, Estudiantes na casa, Cantabria fora e Guipúzcoa na casa. Quedan 9. Estudiantes, o sea, en que están totalmente pasando, ese un partido moi complicado, igual en casa. Non están pasando xa, levando os partidos ganando de 30. Tamén chega unha É cousa. complicado, Estudiantes. Hai que terlo claro. Isto ten- O sea, vai ser complicado, 100%. Isto ten que pensar unha cousa, que ante penúltima xornada xogar contra nós xa vai estar o partido Obra-Leima co resultado e o mellor aí son xuíces do que vai pasar e aí Sí. teñen que pensar tamén se eles non se están xogando nada, que é verdad que, Que queren- presuntamente que queren non a se van a Final estar Four. xogando nada, a quen prefiro atoparme nunha hipotética Final Four? Hai que dar medo. Pois, a Home, verdad, eu creo que tens que competir, sí ou sí. a verdad que sendo un externo, tería dudas, Eu tamén, por eso é tan importante, porque tú ponte que tú chegas invicto ao partido con Estudiantes, estarías te plantando con 14 victorias consecutivas, vindo de cargarte a Palencia, a Leima, É unha puta barbaridade. A ver, algún vai... e ao final dis, Algún vai... e Algún sobre vai caer. todo, eu si chegamos a esa situación realmente, nós con vantaxa de decir, si ganamos os 3 partidos que quedan, ascendemos, tú o sabe, e chegas con 14 vitorias consecutivas, que me parece unha fumada, pero si chegas con 14 vitorias consecutivas, Leima, que leva toda a liga liderando, e chegar ao final e non subir directos, Cuidado. mentalmente ten que ser moito máis complicado para eles que para nós. Probablemente. Eu creo que para nós, o sea, non están pensando niso, porque sabemos que Epi non pensa niso. No, eu falo de Tony Ten, non estou falando en ningún momento de Epi. Ah, non, xa. Pero non sei. Creo que no, que para Coruña sería máis jodido xestionar. Sí, porque ao final tú levas perseguindo todo o rato. É o de remar, pero tes outra oportunidade. Sí, LS e verse Obra a favor ten de moita obra. mentalidade, o sea, ten moito pensamento de decir, realmente parece moi difícil pillar a Leima, non pinchan nunca. Estás pensando moito en va a haber que ir a playoff, Final Four, tal. E Leima está pensando, gañamos todo, temos sempre a dúas aguantamos unha distancia de dúas todo o tempo. Quédanos o partido en casa. Cando foi? 2 jornadas, non? Que Sí. tivemos a unha, non? Sí. E agora volvemos a estar, pero Dependemos de nos mesmos, quedanos o partido importante en casa. Quer decir, sempre estuvo moi... eles levan con un colchón moi cómodo todo o ano. E tú levas sufrindo como un perro desde a xornada 3. Entón, tamén... E levas ca idea de decir, estos non pinchan nunca, tío, No, non van a perder. e é verdad que eso forxa un equipo na adversidade e dicir, cada derrota nos saca de competir isto e Obra foise... Ten moito mérito aguantar aí, Sí. Vendo tan lexos, realmente, porque están a dúas sempre, non palman nunca, non palman nunca, e ti tens que aguantar, bum. E ter ganado hoxe en Alicante da forma que se ganou, que se gañou, creo que é importante Incluso en mentalmente. Fuenlabrada, despois do parón, quero dicir, eu creo que... Gañamos moi de equipo grande, de nos aguantan un rato hasta que rompe. A ver, o que falábamos. Porque somos un equipo grande. A nivel plantilla, As veces. no, a nivel Somos unha plantillaza. a nivel plantilla, eu creo Temos que dous quintetos increíbles. rompes os partidos cando eles, os seus titulares empezan a baixar un pouco, ben sexa por físico ou porque non podes soster ese nivel de... No, hacer baixou intensidade. moito Larsa. O sea, e ti pensa, tes de suplente a Quintela, bueno, cuando non está de base, a Brito, claro, que sacas eso de... A Stumins. a Stumins, non podes sacar eso de equipo. E a Kravitz. E a Kravitz. E despois a Spade. O sea, Spade, exacto, é que o base suplente é Spade. quero decir, creo que ese Spade. quinteto non está tan lonxe do que pode ter Granada ahora mismo en ACB. Para nada. Pero creo que a día de hoxe xogamos contra Granada. Perdón, Granada e ganamos. Quero cambiar o que dixen antes de temos un xogador que xogaría seguro en todos. Ah, no, a ver, ningún destos tipos é mellor que Jasiel, Correcto. Por lo menos, Toda- nunca ninguén deu unha exhibición deste calibre. Ninguén ¿Sabes? sabes leva unha gorra de todas mienten. Todas mienten. Espectacular. De verdade. Pájaro. Dios. Que tipo. Bueno, moi por encima, creo que partido martes, Obradoiro Cartagena, Xa me pareceu moito 3.000 e pico persoas 3.835. para ir ver un entrenamento. Moi duro para Cartagena. O sea, 101-49 e un pouco reminiscencia do partido contra Palmer. Sí, De sensación de que eles baixaron os brazos no primeiro cuarto, 26-7, eu creo que tamén Palmer metera 5 ou 6 puntos no primeiro cuarto, e desde aí dio Epi, que ten moito mérito, que o Obra se mantivo con intensidade intentando facer as cousas ben, porque é moi fácil desconectar no medio da semana en unha semana de 3 partidos e decir, está roto o partido, pasamos. Sí, E se fixeron as cousas moi ben, quero dicir. Tamén o din que como un respeto Sí, ao Sí, contrario, hai que competir ao rival. todo o partido.
baixar os brazos é como asumir que eres superior. E pareceme ben, pero... Sí, sí. E sabes onde está o tema? Que eu creo que precisamente Epi conseguiu que tendo 10 tíos tan enchufados, todos queiran demostrar que están a tope e que en calquera momento poden ser. E eu creo que esa é a gran virtude deste equipo, que se creou un bloque donde non hai unha estrela e o resto respaldan, e que cada día un é protagonista. De feito, O hoxe... varios a vez. Sí. O sea, outro día contra Cartagena anotaron todos. Sí. O sea, anotaron todos. Todos con tiros de campo. Que non é que Sí, de hecho, sí, de feito libre. o dixo Epina en roda de prensa. Dixo. Bueno, sí, a verdade é que sí, eu falaba hoxe con Patricia. Canastón de Grela, por cierto, ese día. Cuidado. Recordándome a Matt Thomas, ese tiro que lle mete a Murcia game winner en SAR, igualito. Para mí. Game winner, Para mí. Pois sí, Este back. o equipo... Temos palabrejas. O equipo é un equipo. E podemos É perder. o que dixo Moncho López, o que nos dixera Moncho López. Off the record, que nos dixera nos na roda de prensa de Ourense, que realmente nos vía como o máis equipo. Equipo non a nivel de xogadores, que obvio, de bo rollo, de que sabes, que nos vía a plantilla máis cohesionada, máis unida de todos. 51 rebotes. 51 rebotes. Hostia, Non sabía que se podía coller tanto. metimos Fallaron O moitísimo, sea, máis rebotes que puntos eles. Sí. O sea, 51 rebotes esa son- estadística É unha burrada, Eso ten que estar Meteron mal. 49, non? Creo. 49, sí, meten sí. 51 49. rebotes ten que estar mal. E eles collen 27. Podíamos competir rebotes versus puntos, a ver quen gaña. O sea, te digo que perdemos 99,99% dos Sí, pero partidos. ese no. Non, estaríamos solo unha victoria de Melilla. Bueno, o Palmer Como está por abaixo o tema agora? habría que mirar. Pues mira, por abaixo o tema ahora mismo está Melilla con 3, Na Melilla xa está. Palmer y Tizona con 5 y Cartagena con 6. E aí hai un salto ata Fibu y Zamora y Cantabria con 9, que eu xa os vexo Sí, tranquilo, lonxe. se acabe, sí. O sea, Poden xogar vexo, sen tanta vexo presión. complicado. Bueno, é verdad que Palmer ten 2 partidos menos. Ah, sí, é iso. O sea, non tengo descanso e ten un partido atrasado que non sei se é contra Cantabria Outro que ou teña, contra Menorca, que tamén outro ten teña 22. 22, non? Concho. Porque un xa descansaría, dos de 23. Pois ten que ser outro. Non sei que partido quedou aí suspendido ou No, aplazado. pero Palmer é que ten que xogar hoxe, ainda non coño, xogou. claro. Claro, pois que xoga contra Contra Cantabria. Enchufo unha hora, vai acabar o podcast. En 15 minutos poñemos o partido. Venga, perfecto, ritmo. Bueno, eu creo que pouco que dicir, non? Non houve partido. Eles xogan un despropósito de tirar moitísimo desde fora sin ningún tipo de ventaxa, cargar o rebote e intentar cada un facer a guerra pola súa conta. Porcentaxes, eu creo que poucas veces vin un 6 de 32 en tiros de 2. Cuidado, Sí. 6. 18% en tiros de 2. Que é verdad que meten un 34 en triples, Está moi ben. pero un 18% en tiros de 2, dificilmente dixerible. De feito, que Conte que onte Leima vai ao descanso un 20%. así non se gana. Non sei en canto acabou, por cero, pero foi un 20%. Así é moi difícil ganar un partido. E, bueno, eso, todos bien. O sea, a verdad, doy eso, entre un 7 e un 8 a todos os xogadores dobre. Moi ben. Fácil. Sencillo e para toda a familia. Unha pregunta, non Sí. nos está empezando a molestar que estou ainda co partido do Leima e co Leima en xeral. Últimamente estaba vendo bastante por o tema de intentar que perderan ca miña forza mental. Pois mira, Esos vía. acabaron con un 14-32, un 43% en triples. Carallo. E así, así perderon. Non vos parece un pouco xa ofensivo o rollo de Cuevas e o, como se chama, outro base brasileiro? Pacheco. Pacheco, de meter triples de 9 metros? De meter demasiados. Iso tiran desde aí. Pero é unha burrada, E Jacobo Díaz un pouco tamén, O sea, está metendo demasiados triples de Jacobo Díaz é de espectacular. 8, 9 metros, tío, constantemente. A Cuevas sempre unha burrada. Tiene un porcentaje exagerado desde aí, Bueno, ás veces tirase uns melóns que non Pero veñan. mete moitísimos, Sí, que sí, sí. debería, Ten... O sea, gustaríame ver o porcentaxe de tiros de 8 ou máis metros de Díaz Cuevas. Sí, de 8 por aí. Seguramente ten mellor porcentaxe en tiros de 8 igual que de exagerado, 6,60. Pero de 8 tira 75, moitísimos, tío.
De 8 metros tira moitísimos e mete moitísimos, Bueno, eu creo que tamén é un pouco baixiño, non se genera moi ben sobre bote e xoga un pouco coa sorpresa de, vanme flotar un pouco, porque estou a 8 metros e pico e desde aí ten rango de tiro. Sí. Supoño que é eso, pero bueno. Nos mete, tío. Eh, Mete moitos. Tamén é moi curiosa esta estadística contra Cartagena. Puntos de segunda oportunidade, 21-0 Obradoiro. Puntos en contraataque, 16-0 Obradoiro. Puntos tras pérdida, 19-0 Obradoiro. O sea, Cartagena non generou. Non xogou. Non... DNF. Do not finish. O entrenador estaba bastante cabreado. Boa, non me extraña. tío. Falou moito de mentalidade. De que el... Gañaron hoxe, contra Melilla. Home, que para eles hoxe era un partido dramático. Sí, Se perdían hoxe con perdían, Melilla. estaban... Pero ti crees que deixaron este... Pero o tipo chegou e dixo literalmente, mira, aviso Si se deixaron que, ir contra que nós. lles molestaba o partido por A ver, semana. máis que che moleste, é dicir, que posibilidade teño realmente nunha semana de 3 partidos, recén chegado un adestrador que ainda estás acoplando moitos conceptos, de ir ahora mismo ao SAR contra un equipo que está sendo un rodillo a ganar. Non Muy, me o sea, sabes, tiraste 5 ou 6 triples, A ver se entran entro. e dis, bueno, métome en partido. Si no, pues é moito máis fácil desconectar e decir, bueno, temos outra o sábado, ¿no? Bueno, domingo neste caso. Sí. Bueno, e hoxe, Alicante 80, Obradoiro 103, moi sufrido, ata mediados do terceiro cuarto, que de feito estamos 5 abaixo. Minuto 29. Ata minuto 29 minutos foi a competición do partido. Sí, de feito o último cuarto. Tamén algo máis, Ainda aguantan un rato a 5 No, puntos. no, vámonos de 5 cando remata o terceiro cuarto, Sí. xa na reanudación, Un par de minutos que sí que aguantan porque non se anota no primeiro. pero nós e xa hai- estamos a 7, tal, 9, Pero e xa ainda abrimos. non estás tranquilo aí, No, eu tranquilo non estiven ata que estábamos a... É un más 12. No, Sí. O típico más 9 que metes unha tripla poste más 12 e esa barreira mental de, levas competindo 30 minutos, estás vendo que está desbaixando e, de feito, creo que prácticamente cerra o partido unha canastra que non se ve, que é un roubo que vai Quintela solo a sí. meter. E aí dis, Sí, flop. piden o tempo morto, tal, pero bueno. Partido moi serio dos porcentaxes chicos. moi boas, quitando en tiro libre. 30 de 48 en tiros de 2, 9 de 18 en triples, moi boa selección, pouco triple tirado, ¿no? Para esos 26 e pico que tira ahora. E tivemos metralleta, ademais, non sei se o biches. Desenfundou e enfundou. É que O sea, men- sabías que... odian a todos e non me extraña. non me extraña. Sabías que coincide que Barrueta é como Juan Milá E os dous xogan en segunda, Credes que este tipo de comentaristas que fan eso é porque son tartamudos ou ou porque é moi sonoro ese ta? Tamén o di Vinicius, a segunda, ta. Escoita, onte, se non o dixen por noite 40 veces, Ta. segunda, ta. Espectacular. Pero ese ta é con H. Ta, ta. Espectacular. Bueno, perdón, estudiantes, sí. Segunda Alicante perfecta. fai un partido moi serio. Xa o fixo contra Coruña tamén, que aguantan 25 minutos contra eles. E logo outra vez. E eu creo que Perelló está empezando a topar tamén outra vez ese equilibrio de... Cuidado, a mí non me gustaría, mira que se vamos a playoff, que espero que non me gustaría encontrarme nin con Alicante, Nin con menor. nin con Menorca. E visto ni con Guipúzcoa. No, O que non quero ver ni de coña Palencia, en pintura. Pero non os No, ves en Valencia playoff, non os que ves. imposible. No, Final Four, serio. Bueno, de feito, hai que dicir que hai xente que isto parece unha cousa máis impresentable que pasou nesta fin de semana. Hai xente que despois de que xusto gane Valencia a Leima, Mira, en vez de dicir como dixo Mbappé cando falou de Prillani, dijo el dorsal, que non lo levaba. non sei, tío, Bueno, non me acordo, dixo, imagínate. el dorsal P. El dorsal 9, que no voy a decir no voy a decir su nombre, Vale, pues o mismo. como diría tamén Harry Potter, el que no debe ser nombrado. Que tú ya sabes. A dormir. A dormir. Dixo Falas do alarmas, vale, non entendí. Bien. Despois de esa victoria de Palencia, que deberías estar por primeira vez exaltado porque volves a depender de ti mesmo para ascender, que levamos remando para iso 6 meses, prácticamente. Vou avisar a Dani que palmou para Leima, que igual non sabe. A primeira reacción foi que jodidos Valencia cando volva Kunkel.
A ver si no... porque además están solo a 3. O sea, quedan 9 xornadas e en vez de preocuparte por estar a unha de Leim, preocupaste por Valencia cando volva Kunkel porque están a 3. Mentalidade de equipo diminuto. Bueno, de aficionado diminuto. Diminuto. Hai un nuevo grupo de aficionados Diminutos. que se preocupan por otro tipo de equipas. En fin. Vamos a pensar no noso. 38 rebotes a 21 hoxe. Pero, o sea, que Outra vez, independentemente de que Sí, é certo, pois mira que que hoxe pensei que sufríramos máis. Sufrimos no primeiro cuarto, pero Eu desespérome, tío. porque- eles só teñen 7 rebotes ofensivos bueno, e nos 15. Para ser... Claro, sabes o que pasa? Que é isto de que eu, cando estou vendo o partido, vexo un rebote en ataque deles E posten negro. e cando collémolo nós, non o celebro tanto. Parece normal. Claro, ¿no? é o que ten que ser. Claro. No, de feito está moi ben Kravitz nesa estadística porque colle 5 e de feito toca un par deles máis Porque- que non son del. Por que pensades que Kravitz xogou o último cuarto inteiro? Porque dos Anxos non volveu a sair. Porque eu creo que non estaba xogando mal. É dicir, sí que é verdad que se lleve que a veces está con algunha cousa de falta de confianza, un Mais en pouco ataque. precipitado. Ou, por exemplo, cando rouba o balón e quere mandalo de costas. O mellor penso que quedaba menos tempo. A ver, era unha canasta gratis, pero se te paras un pouco, tes a última posesión, pero bueno, podo entendelo. É un xogador que pensa moito en ataque. Eu creo que estaba sostendo moito mellor en defensa o equipo. Sí, eu creo que tamén. Creo que Epi estaba contento porque o partido empezas a romper outra vez con ese quinteto defensivo, con Brito, con Quintela, con Kravitz. E despois que eu creo que tamén lle quixo dar un pouco de confianza, que ao final fai un partido de 14 puntos, 7 rebotes, 19 de valoración, máis 28 en pista, o mellor máis menos do obra. Sí. Creo que De feito, para min é o MVP. sí, para ti sí, pero para outros Marcelo. Bueno, fixo 20 de valoración, pero máis menos 8 solo, Sí. cortar. Máximo asistente. Cortar ese tipo. 6 Miro, asistencias. miro máis menos de Mannings, de Strumis. Canto, Stumins. Stumins. Máis 23. Máis 23. En 17 minutos. Cuidado, O impacto que ten este chaval é a hostia, Cantas asistencias? Buah, 26 asistencias. É que se compartiu moi ben o balón. Oxe. É que 4 de Galán, vamos a sacar 6 outra vez o tema Mannings. En plan, é un tío que cando fichamos dicimos xogadorazo, pero non é o que fai falta, pero xogadorazo, tío. Sí, o sea, é moi bo xogador. Ese está moi ben acoplado a un rol que non é o que a priori se ten que esperar. Eu creo que hai que darlle moito crédito aí a Epi. Seguro. Dase moi ben facer eso, Xa o fixo con Sí, pero Spade. Spade, Sí, con Miguel pero bueno, Espigas. é verdad que Spade ten un rol moito máis definido. Quer Sí, dizer, ahora ao sí. final é un xogador que É un base que vai un- xogar a mitad dos minutos. Xusto, é un que vai xogar de un co rol que ten el de un. Creo que Mannings está topándolle unha polivalencia moi importante. Brutal. Non é un xogador de dicir, bueno, un O xogador de tipo- esquina. o No. tipo, a impresión é que No, se no. lleve contento con ese rol. Non parece desquiciado Home, para está aportando nada. moito, está facendo números. Eu creo que o grupo é boísimo. Sí. No, Outra vez. No, é certo. E de feito, cando se fichou a Mannings, fixéronse comentarios de decir que era no persoal que era moi bo tipo, que era unha das razóns, que están fixendo moito en fichar así. Xente que era boas persoas, xente agradable, O sea, xente non conflictiva. Tú vendo desde fora, vese que hai moi bo rollo entre todos e tal. O único que diste que é un pouco distinto a Barrueta e despois os seus compañeros falan moi ben del, ainda que os aficionados, non? Pero, non, é verdad, quero dicir que si realmente o tío a nivel grupo e tal é dos que apoia moito e tal, vaiche generar unhas dinámicas moi boas. Eu creo que é un tipo que, bueno, que é o que é, pero que para dentro é bo compañeiro. Pois ao final iso é o máis importante. E para un equipo, quero dicir, Ao final, o que Quero dicir, non decíamos creo- ao principio, na súa vida privada que fa o que lle dá puta gana, e logo chega e mete canastas. sí, pero bueno, non é só a vida privada, porque tú tamén Sí, non, cando fai xogas gestitos, mandas non sei calar que, sí. mandas calar a túa propia Eu digo- afición. Xa fixo un tu small, non sei onde. Tu small, sacarse os huevos, Sí, sí. quero dicir, fixo moitas cousas que lóxicamente, a ver, e aí cada un que teña o que falábamos cando saíron as declaracións de a mí las críticas me axudan. Bueno, vale, perfecto. Tú asume que si vas con ese rol de sobrao, de bad boy, vas caer fatal, van te abuchear en moitos sitios. Si a ti eso te alimenta o teu fogo interno e vas xogar mellor, cada un que utilizo que parece que sí. Hoxe mete un triple moi importante, Sí, que é sí, moi sí. mal seleccionado outra vez, pero Sale solo. Que? Sale solo. Sale solo ladeado e parece Jordá tirando cando está... Sí, Foi cando fixo a... sí.
Que estábamos, eu creo que 5 abaixo e nos pon a 2. Sí. Bueno, aguantamos moi ben todos esos momentos tamén durante todo o partido. Creo que a máxima estiveron deles é máis 6, 6. Sí. máis 6. Menos mal, Porque Sí, eles tiveron un par de momentos de pegar aí un par de arreóns. pero logo mentalmente tamén eso fai moito dano a Alicante. Alicante. Que é o mesmo que pasou Non me con podo Fonda. ir, non me Xusto. podo ir, non me podo ir. Estou xogando moi ben, eles dá a sensación de que están xogando normal / regular, o sea, obra na primeira parte non daba a sensación de estar a tope, de feito, defensivamente estabas flaqueando e non estabas cunha anotación tremenda, pero é verdad que despois lles pegas un mordisco tremendo. É a hostia, o 16-34 o último cuarto. Sí. A ver, eles baixaron moitos brazos e é certo que a parte da diferencia de fondo de armario, eles veñen de xogar entre semana unha doble prórroga. Fixolles Que eu creo que dano, iso lles fixo tamén daño, obviamente. No, é que teñen 2 ou 3 tipos que cando baixan moito, por exemplo, cando baixou Larsen, que xa se lle veu, perdeu un par de balones no poste baixo, tal, xa non estaba. E despois entraron en desquicio. Que Sí. Larsen intente tirar triples. Bueno, a ver, eu entendo, Me quero parece dicir, regular eso, bueno, tes un pivot como Dos Anxos que non o queres sacar a bailar. Xogar pick and pop Larsen, que é moito máis baixiño que ele, ao final lle pode facer moito menos daño que outros interiores da liga, pois dixo, desde onde lle podo facer daño? Bloqueo pick and pop. De feito, por eso eu creo que cambian por Kravitz, que xestiona moito mellor eso. Sí. De peso, muitísimo máis rápido. Sí, é moito máis rápido. De feito pode ser un pouquiño máis indolente en algunha acción defensiva, pero xusto aí Larsen, que non ten velocidade, que non o vai romper e todo isto, eu creo que Kravitz frenaba moito mellor a... Unha lectura moi interesante tamén de Epi durante todo o partido, co quinteto máis defensivo, Quintela, Brito, Mannings, que eu creo que nos dá as ventaxas e é o que se sale para diante. Non fai que... Para mí, en lecturas, hai 2. Puntos en pintura, 58 de obra por 22 de Alicante. A é borrada. unha borrada eso. Son unha borrada. Que son todos de Larsen, casi. Puntos banquillo. E puntos banquillo. 46 de obra, 20... Eso que tiñan Alicante. eles, como se chama o mestre? Polanco saliu dende o banquillo, pero É que temos nós, tío. A nosa segunda unidade, a veces, ou non a veces, incluso tan boa ou mellor que a primeira. é diferente. É diferente. En defensa é increíble. Eu O sea, descripcióme. o noso quinteto suplente, sabes o que? en defensa, a mellor defensa da Liga, sin ninguna dúda. Tes unha segunda unidade que é de 17-18 minutos. En defensa, Creo que é a mellor defensa. O sea, temos o noso segundo quinteto, para mí, a mellor defensa da Liga. Se sacas a Que vez... pode facer Palencia? claro. Eso. se sacas a vez a Anderson, Anderson, bueno, a Spade, a... No, espera, Bueno, a a Quintela. Sergi, a Brito, a Mannings. Mannings. Decía cada unha a súa posición, pero vale, se queres... Pero, Anderson. Sí, pero se que pasa, precisamente sí, ese quinteto sí, pode sí, sacar, sí, porque sí. pode repartir. Anderson, igual Kravitz. Sí. Sí, bueno, no 5 tería máis dúdas, Eu pero volía Kravitz, para defensa. Depende para que pivot. Se ten ganas de defender, claro, depende para que pivot. Depende para que pivot, como sempre. pero eso... Se un pivo máis pequeno, tal. E aparte, é un quinteto que fai bastante menos faltas non pitadas co de Palencia. Sí, eso sí. Bueno, pues eu creo que pouco máis que dicir dos partidos, ¿no? Que No. decir a nivel comentarios. Vamos a Pues, votar. Hai que dicir, no, hai que dicir unha cousa, Non que isto nos votamos. olvidamos de comentalo. Spade estaba de baixa porque Sí. tuvo unha micro rotura fibrilar que Eso se non dudou de que hoxe fora a chegar. E tivo un fillo, unha filla, non sei. Que era a criatura. Non sei, Estuvo antes, non? pero tivo criatura. Non, se foi fai 3 E semanas. Mannings e Stummins vai ter criatura tamén. Sí, Bueno, pero desde- despois da sí, Liga. con Desde Pecho 3, estando totalmente en contra de ter fillos. De criaturas. Porque é malo para o medio ambiente. Sí, sí. É o que deixa máis huella carbono, ter un fillo. Ah, sí? Sí, claro, o que vai generar toda na súa vida É certo. é unha borrada. Cando compre O coche. sea, polo medio ambiente estamos en contra de ter fillos. Ainda así, felicitar a Miguel Espigas. Noraboa, non sei que, ser feliz e mete triples. Parabéns para você. Se feliz e mete triple. Que, por certo, fala moi ben del, que aínda estando lesionado, viaxe co equipo a Alicante, Sí. tendo un recén nacido. En plan, unha pistola aquí, en plan, tens que viajar. É normal. Imagínome a conversación con Epi. Bueno, eu creo que deberías vir. No, en plan, tú sabrás, Tú verás. tú verás, Verás. tú sabrás, haz lo que veas. Buah, ojalá Epi fose super pasivo-agresivo de... Bueno, sí, que Tú verás si vuelves a jugar un minuto. No sé si sabes que Héctor Galán está en el mercado. Aquí voy, mira, aquí voy yo y lo encuentro.
E pi así, en plan. Ojalá. O sea, sería espectacular. Bueno, vamos a votar entonces polo xogador máis eléctrico, se vos parece. Ojo al vatio y ojo al choque de tazas, Ojo al vatio. Ojo a la energía. Igual habría que volver por ali algún día. Vamos con as gafas de Tabora postas y ojo al vatio. E a funcionar. Buah, increíble. Estou super contento, tío, coa luz, porque subiu por culpa da guerra en Irán e todo eso. Non uso luz. Non uso luz. Só luz natural. No, ti usas, pero non apagas. Ese tamén. Joder. E gracias a Fernando, joder, que teño... Que non apago, sí. Octopus Energy, estou feliz, tío. Octopus Energy. Flipas, é todo luz verde. O sea, de enerxía verde. O sea, non huella de carbono. Cero huella de carbono, ves? Son un fillo que non Eso xera de cero residuos. huella de carbono suena fake, Son mentira. Para mí. Bueno, Pero non me subiu a luz. bueno, bien. Que está moi ben, Correcto. Joder, como está a vida agora. Sí. Joder. Así podemos invertir en tazas e pegatinas. Tieso, sí, home, obvio. Tal y como está la vida. La vida está fantástica Sí, mientras que siga ganas- ganando que Obradoiro. ganas pouco ti, Cago na leche. Tú biches onde vive este tipo. Vaya piso. Biches o meu? No, ainda non me... Imagínate non quero ver. que vergonza lle dá, Piso de totalmente tieso. De estudiante, A ver, Algo eléctricos. mellor que estudiante. algo mellor. Lumínicos. Eléctricos. Quen é? Carbónicos. O xogador máis carbónico desta semana foi Eu vou dar a Mannings. Stummins. Sí, Stummins, moito triple. Ti non podes. 60% de triples. Eu vou dar ao Diogo. Sí. O Diego. Para mí o Diogo. Está además cumplindo os meus desexos, empezando a Como- tirar de como medio. vai? Con Fuenla ten uns minutos impresionantes, Sí, con Fuenla fai creo que fai 19-3-3, ¿no? Si non me equivoco. Deixa eu confirmalo. Engándame. 19-3-3. Que non se note que é unha debilidade, Sí, no. A ver, quero dicir, 19-3-3, hoxe fai 3-3-5, moi ben, porque as estadísticas era o que as asistencias pensei que era o que máis me iba a costar, e esas 5 de hoxe veñenme joya, e é verdade que contra Cartagena estuvo deixándolle brillar a outros. 6-1-3, pero bien tamén outra vez en asistencias, nesas 3 que quero. Moi ben. Está correcto. Ahora un partido de 2 rebotes e a funcionar. Para mí, Diogo. O Diogo Brito. O Diogo. Diogo Barzim. O meu traballo de mellorar o portugués co Duolingo para ir a paredes de Cour estáme cabrando un pouco porque só teñen brasileiro na aplicación. Ah, sí? Entón hai moitas palabras que non son igual en Portugal e me dá rabia porque esas coñezas, por exemplo, non sei. Como, por exemplo, equipo, ponme time, non equipa. Dime. Time, como se dice en Pero yo, xa sabes portugués, non necesitas máis para ir a paredes, tío. Non sei. E se vamos que todas as fins de- nos comunicamos perfectamente, nos entendemos falando galego e tal, Pero non e sabes. metendo palabras inventadas en portugués. Pero Eso que máis mola, eles tío. tienen que pensar que somos retrasados. En plan, dirán, gracias por o esforzo, por intentar falar o meu idioma. Esforzo. Esforzo. En plan, Forza. Super agradecidos. Mais, non, dice más, non máis. Mais é como quero máis, pero más tal, sabes? Sí. Eso é diferente, aprendiendo no Duolingo. Pero, a ver, e tú non crees que é moito máis fácil que te enchufes todas as rodas de prensa pre e pos partido de Mourinho e a ver que pasa? Voume pillar un libro en portugués. Un Portugués portugués de Portugal. Portugal. Vale. Exacto. E se lle preguntei a ChatGPT mellores pelis en portugués e díxeme, Cidade de Dios, en plan, es en brasileiro, non me interesa. Bueno, en portugués. Non, quero portugués de Portugal. Cidade de Dios. É boa Eu película. son super, o sea, que decir, a xente é moi rollo pro Brasil en xeral, non sei por qué, eu son super pro Portugal. A mí Sí. Brasil canceladísimo, o sea, a mí No, o no. portugués de verdad, eu son, é que Portugal é o mellor país do mundo, tío. Sí. Parece A increíble. verdade é que é un país da É hostia. que me encanta. O sea, Buah, ojalá ser un, portugués. un colega meu fixo unha analogía moi guai que dixo, eu non sou México. É un país que está ao sur, que é bonito, que é máis barato e o que se vai a facer cousas ilegales. Dixen, hostias. En que a xente é maja. Sí. Me encanta. Credes que é tan difícil mover SAR 150 km por sur e ganar a Liga Portuguesa? No, seguro. que no. realmente? A Porto xo reventamos aí atrás. Teríamos clarísimo Normalmente quen sería costamos o un capitán. pouco, O capitán do equipo. Capitao. Capitão. Que foi na pretemporada da pasada, non? Xamos co Porto. Sí, este ano xogamos contra outro equipo portugués, pero... Ganáramos, non? Sí. Pero costarános, non ganamos fácil. Costame moito traballo. Que fora en SAR. Fomos a verlo. Costame moito traballo pensar no Pensar. apagón desta semana.
Para mí moi claro, pero non me gusta señalar Moi xogadores. claro. Moi claro. Non me gusta señalar xogadores, pero hai un apagón moi claro. Barcelo. Non. Ah, É seguro. Non. Xogou Vos menos que minutos Cheguren. outro día, por cierto. Por eso, Vos xogou minutos, menos. vos minutos. O único xogador que xogou menos que Cheguren esta semana. Grela. Grela. Non, Espigas. Apagouse. Claro. Non podes, O non podes. sea, non podes pasar de ser MVP dunha xornada e dicir, no, ahora en un mes non quero xogar. Ahora teño un fillo e teño unha microrotura por cargar o neno. Eso da microrotura non existe. Así realmente. empezou Federer, que bañando o neno rompeu o menisco e logo me jubilo. En serio, foi bañado un neno. Creo que sí. Joder. Agachándose e tal, cloc. E oiches, toda esa... Seguramente non tuvo nada que ver todos os partidos que xogou antes. Hai que ser fibromiálgico. Escoita, esa Para retirarte. Esa cirurxía, ter que moverte ao hospital, non sei que, huella de carbono que creo o neno. Ves? Pero igual non se operou. Que era moita huella de Operaron carbono. en casa. Eu tivo que ir a consultas e tal, e Non, gastou non, un non. coche. Viña a xente a casa. O sea, Crees que todo o mundo Federer- sabe que Federer ten un hospital en Federer casa. fai como a Taylor Swift, para ir a un hospital a 2 km vai en jet privado. Espero que sí. Sí. Non, Bueno, irá en motocicleta destas, non? Motocicleta. Como? Non, non son motocicletas, patinetes eléctricos. Van charter. Pégalle Que moitísimo pensamos dos ir patinetes eléctricos? Eso sí que é un invento do capitalismo. cortar. A miña opinión. O sea, deberían estar totalmente prohibidos. Sí, para Son mí, multa peligrosísimos, só por, o sea, multa por telo. Por telo. O sea, non por usalo, por telo. Sí, é ilegal para min. Eso. O sea, Van a toda hostia. Un vehículo que vai por onde lle dá gana totalmente, acera, carretera, molestan nos dous lados, Xeneran peligro. moita huella de carbono, Tamén. porque agarrar esa batería para facerse electricidade, que? Centrales térmicas, non sei Depende, se tes octopus energy é verde. que. É de queimar carballos, non de queimar carbón. Queimar carbono. Bueno, Bueno, se quemas en eucaliptus a mí non me importa. cortar Home, totalmente a favor. A favor. sobrevalorado, ilegal. Que en espeito? No, No. sobrevalorado. Querémolo ben, querémolo ben. obvio no. E bastante legal, aparte. Simón. Un tío legal, A parece. quen lle toca a canción? Exacto, falando de cousas sobrevaloradas. Uy, Que uy, canción uy. sobrevalorada vas poñer? Uy, hoxe? uy, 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 uy. Uf, toca lle Simón. Pensaba que me tocaba a min. No. Tiña unha boa. Cortar. Tú O tristísimo. penúltimo fixechero ti, por lo cual. Ah, sí? Hai que avisarme desto, non tiña unha pensada. Teria Bueno, que poñer no. unha de un grupo que acabe de sacar un disco fai pouco. Si xa sabías que ali ibas poñer, xa o dixeches que a semana pasada dixeches me bueno poñer É Caldixen. de eso, de ese grupo. É Caldixen. Que sacou. Ah, Acordas de Caldixen? sí. A que non puxen eu cando me tocou poñer canción que acababa de sair e foi en plan, como non a vas poñer eu, non a vou poñer. Cal queres que puxera? Viaxei. No, cal dixeches ti que O ibas poñer. profundo. Gústame esa canción, eh? Eu non son... Carlos dixo outro día, Para mí. Carlos mandou un análisis do disco, así un texto largo, basado por canción, En serio? Bastante correcto. Tes moito tempo libre, tío. No, estaba así O sea, escutando o realmente disco. eran as 12 da noite e mentras tú dormías escoitei o disco en 40 minutos e cada vez que acababa de escoitar unha canción facía unha nota de unha línea e mandaba yo Porque Simón. eu vía escribiendo, non mandaba nada. Logo seguía en WhatsApp facendo cousas, de golpe veo 3 minutos despois, escribiendo, en plan. Era que estaba cargando todo. Pero porque estabas escribindo Claro, mentras- Canción a canción no meu WhatsApp. Ah, no teu WhatsApp. E, por que non me manda? Tú pensando, E logo, pola mañá desperteime e vexo un texto así. Tú pensando que xa era pai. Menos en dúas, bastante de acuerdo. Encantaríame que Simón pensando, sigue escribiendo, xa foi pai e vai poñer ok 40 minutos despois. Que soy Escribiendo, muy Increíble escribiendo. Ok. Vale. Vale, bien, bien. Simón. Pois... Venga, sí, poño viaxei, vale. Onde viaxamos? Esperemos creo non que ter queda- que viaxar a ningún lado. Non Creo digo que queda. o Obra, cal é sin desplazamento? Igual sí. A Coruña. O sea, un desplazamento queda, pero sinceramente, si ten que haber outro desplazamento en liga regular, non quero desplazarme en playoff, pero se houbera que desplazarse en liga regular sería unha moi boa señal. Cantabria. Correcto. A última... Penúltima. Penúltima. Pero Coruña xa descansa na última, polo cual Non, pero aínda non está. non tería nada que ver. Ten que pinchar un ano e medio. Pero e si? E si, buf, e se vamos a Cantabria? Hombre, a ver, se hai opción de ascender aquí. Jodemos uns sobaos en Cantabria, un chuletón, Unhas anchoas. unhas anchoas. Aparte, creo Non que... che molan as anchoas. A mí non me gustan. No, sin pa, más. con queixo, tío. Non me gustan. Buah, Saben increíble. moi saladas. Claro, ti tampouco te gusta. Están- Dis que Estando as a 100 boas kilo. están ben, pero... A mí gustame. Estando a 100 kilómetros unha sidrería con chureta. Va, claro. O que si estou moi en contra, tío... Que opinades de botarlle, obviamente, a discusión mítica de piña na pizza? No, obvio. A min sí, a min gustame. A mí non me gusta, pero se come, e bueno, vale, pero anchoa na pizza. Eso é terrorismo, eh?
Anchoa na pizza. Pois tamén me mola, A mí no, tío. Máis Parece que tolerable. lle dá moita... Eu prefiro piña, Máis tolerable. A piña Sabes o que podo pasa? tragar, pero anchoas Por lo menos non é me salado. apetece, tío. Dame moita sede. E claro, pero é que a min eu tolero moito máis en comida salada, que é dicir, a pizza, en principio, non é algo doce, A ver, que lle o metas problema algo da salado. a piña está riquísima. A mí a piña encanta, me como fruta. Parece super rica. Pero é que non lle aporta algo correcto a pizza, sabe? É algo que solta Un agua poquito de mordelo. frescura, tío. Estou totalmente de acordo con eso, tamén aplicado ás anchoas, pero se me das a elixir por congruencia vou con anchoa. Para min a anchoa sabe a peixe estropeado salado. Non me convence. Boísima definición. Sí, a verdade é que sí. A min sigue moi gustando. A verdade é que si pome 6. Bueno, A verdade é que cuadraría moi ben ir a Cantabria. sí. Porque o un é festivo. Mira, eu se ven E revillas o partido de é o si dous. las tomo. Si vienes en revilla en persona. Cuadra perfecto, tío. Entón, Pero Sabes que plantarnos outro o día- Benres xa en... vamos a Asturias. Sabes que outro día Jodemos un cachopo. no laburo Vamos os xoves. Quedamos en Gijón. Jodemos uns cachopos. Saímos en Xixón. E logo vamos venres para... No, venres para País Vasco. E logo saímos en Bilbao. Vale. E logo volvemos. E vamos a Cantabria. Joder, moi complejo isto. Teño moi que vender a complejo. miña alma ao diablo, pero sí. Vale. Vale, unha cousa. Sabes que outro día no laburo estiven con fulano de Cantabria? Vale. Sen ter que ver co tema de conversación do laburo. Díxome como 700 veces, pero se non preguntar que non sei nada por tema, co día Barrevilla. Pero como múltiples veces. E seguía dicindo. A xente increíble. Bueno, Simón, preséntanos viaxei. Pois nada, vamos a viaxar a Cantabria, parece ser, porque vamos a estar xogándonos Podría ser. Zafar. Tema de The Rapans que Por la nosa felicidade. sacaron como segundo single Como? Canción de quen? de Rapans Club. No. Os rapantes, si son. O sea, sí, xuraría que vos coide. Esta canción que saiu hai como 3 semanas. Sí, sí. Prométoche que a min, polo menos, saltoume en Spotify canción de Daft Punk. Viaxei. Podría ser, Sí, non? En galego agora. Os franceses cantan en galego. Sí, Sí. Daft Punk, o Daft Punk máis ochentero, non? A ver, eu como ti dixeches que para ti é top 5 global de rap esa canción, sin duda. Para mí. É temazo. É moi bo tema, tío. Ten un rollo diferente, quizá arriscado, eu creo que non, pero parece un temazo, a verdad, sí. Gústame que volven a cantar os dous. Este disco fixeron máis o de cantar os dous da mesma canción, que non se veía desde Nick Bahía. Igual móleme moito, que non tienen por que cantar sempre un anteiro ou un anteiro outro, que tiñan así un pouco de tal. Mete aí solta un par de barras Samuel aí que están guais. E nada, como vamos a ter que viaxar a Cantabria, pois xa falamos en pasado. Viaxei para ver ascender a obra. Buah, tío. Directos, por cierto. Lévame a locura hasta nivel de encerrarme. Se volver a nacer, sei que volvería a buscarme. Os meus días de playa e as miñas noites do Carmen. Antes de conocernos xa soñaba con entrarlle. Peléame máis duro que nadie. Túmbame na cama, túmbame na calle. Partemos tobillos con cada baile. Se cruzamos miradas, ela quítame o aire. Viaxei ao profundo solo para encontrarte. Mais longe da luna empecé a desesperarme. Vai longa, A verdade é que poquillo, estaba mirando e a última canción que agreguei a miña lista de favoritas é Viaxei. Uf, levas 3 semanas sin escoitar música. Claro, como Paredes de Cobra non confirma. Escoitaches o disco? Non, pero teño a lista de Paredes de Cora e xa estou escoitando ao tope. E non Vai- me vai metes nos nas listas, aconsellando. que che mola. Vai nos aconsellando O descubrimientos. sea, non... Simat, mólame. O que pasa que Que rollo é? Quen? é unha tipa, bueno, un grupo. Estivo nominada aos Brit Awards como mellor... De feito, se me tocaba iba a poñer O sea, é unha vocalista canción. chica. É un grupo e ela é cantante. Que rolloito é? En plan pop así facilongo tal, pero ten uns Facilongo. ten temardos, tío, mólame moito. Pero o pop ben feito está guai. Está moi ben, está moi ben. E teño un rollito. Tendemos a odiar o pop en xeral e hai pop bo. No, o sea, evidentemente. Correcto.
E logo hai un par de grupos Pensa que hai pop interesantes malo. tamén. Non, Os sí. Maruja estos... Maruja eu xa os escoitei ano pasado e teñen un pintorro guapo. Teñen Eu pintón. estou moi nervioso porque non están confirmando a Ana Franco Eléctrico outra vez. Pero non poden confirmala porque ainda non saiu dali, Sí, entón sigue para tocando, negociar sí. con ela terán que facelo in situ. O sea, vai ter que... Di, que pasou? Que se ven cousiñas agora. Ven o mellor do podcast. Rajadoiro. No. Bien. Quen xoga en Fuenlabrada? Bueno, a ver. Mira, a verdade que teño que dicir que non houbo ningún xogador que me sacase de quicio en sí pola actitude, igual, tío. polo cual, Da igual. para mí, V. Alves Benítez, que encima é portugués mal. Sí, é certo. Non, Simón? Eu alucino con isto. Ti mira que me acaba de mandar un amigo meu, leo eso. Vítor Alves Benítez. É tétrico. Que vergüenza. Non enseñas a cámara que é unha vergüenza isto. Sí. O que é isto? Que pelo ten aí, non? Sí, a verdade que unha foto... Se lle saca unha visión cenital, xa non funciona así. Bien, entón, Vítor Alves Benítez. 40% en tríplice. Sí, non é mal tipo. Nivel exhibido por Cartagena. Correcto, gústame. O sea, sopor de martes por incomparecencia. O sea, creo que nunca falei tanto nun partido. Sí, é verdade que sí. Que quero meter alguén de Alicante, pero... Home, Kevin Larsen... Sí, Jimmy Larsen. Pero, a ver, vamos a deixar a... Que me fai gracia que se chame Kevin Ricky Larsen. Claro, pero... No, a mí foi gracia que poña... O sea, que a súa camiseta deberían poñer Kevin, porque pon Costner. É certo. É certo. Non sei Non sei por que pon Larsen. É unha cosa un pouco rara. Costner é un patrocinador, non sei de que. No, pero o nome está debaixo. Pon Costner e debaixo o nome. Sí. O sea, Pero parece que... Costner Kevin. Costner Kevin. Kevin... Uf. Sí, é que non... A eso iba. Cortar. Sí, non é, pois venga, Kevin Costner. Kevin Costner. Kevin Costner. Kevin Costner. Kevin Costner. Como rajadoiro. Claro. Sí. O sea, que fixo? Miren, Kevin Costner. Persoa que todo o mundo coñece o seu nombre, pero que fixo Kevin Costner? No, en fixo su vida? cousas, Como que? Fixo a película de... Mira, eu vou ver o primeiro que sai aquí. Yellowstone. Hasta onde sei un parque natural. Robin Hood, tío. Moi chulo, A peli de Robin Hood. Molaría Moi chegar a guapa. Yellowstone, tío. Facemos ¿Qué? un viaxe un ano, ve a Yellowstone, molaría un huevo, Molaba. Ah, hostia, os Fixo intocables. Bailando con lobos. Bailando con lobos, tío. Bueno, vale. Pero además de los acueductos, las escuelas y todo esto, ¿qué hizo Kevin Costner? Ponme outra vez a... Ah, Que é eso? Aspiradora. Ah, ponme aí o... a súa cara, que está bello, carollo. Kevin Costner. É que ahora mismo está mayor. Cantos E anos así ten? está, chaval. Terá 60... 71 anos, 71. colega. Todavía no está para necroporra. Como se nota poñerse votos sin quitarse Kevin quitarse Costner. GH? Vamos a enseñar a Kevin Costner a cámara. Tengo un toque con Kevin Larsen. A verdad que non. Pero cando tiña está 71. máis en forma Kevin Costner que Kevin Lancer. Vale. Como Sabedes este cantos, puede doparse, outro sabedes no. cantos fillos ten Kevin Costner? Non sei. 37. Liam, Annie, Caden Wyatt, Hayes Logan, Joe y Lily. Mira, está Pero ya. é igual Vaya, o número Huella de carbono. Desmadrado. Sí. de parellas. Claro. Cindy Silva, el non sei que, Mira Sorbino, Bridget Rooney, Sorbino. Courtney Cox, que é a de Friends, Ah, sí. e Carla Bruni. Joder, Kevin Costner, Cuidado. cuidado. A Carla Bruni e Courtney Cox foi no mesmo ano, as dúas. Como me dixeches o anterior a Courtney Cox? Bridget Rooney, No, anterior entón. Mira Sorbino. Sorbino, cuidado, como para poñerlle un apelido, top. Bastante ben, Sorbino. Sorbino, non sei quen é. Sorbino gústeme como apelido. Ah, Actriz no, estadounidense, ganadora de un Oscar. Vamos todos ahora Oscar, ao xulgado a porque cambiar o apelido. Actriz de reparto. Simón Sorbino. Foi parexa de Quentin Tarantino. Hostias. Muy bien. Bueno, creo que Tarantino estuvo con 37 mulleres, non Sí, ten ¿no? moito mérito. Poderosa Afrodita ganou o Oscar. Pero, que foi? A actriz de Mejor actriz de reparto, 1995. Bueno, bastante ben. Hostia, xa fai. Simón, Dime. fixeches o teu traballo? No, pero bueno, algo apañaré. Algo sí. Sección Foro AZB. Sí.
cortar. Que xa o dixo tamén Michael Jackson cando estaba vivo. ACB, A ver, easy as 1, 2, 3. teño 3 solo hoxe. Vale, 3, 1, 2, 3. Sí, exacto. Son sobre o comentario da xente Partido. no foro sobre o Coruña. Valencia-Coruña, sí, Vale, correcto. lógico. Gústame. Este de Freedom for G gustoume. Álvaro Muñoz ten uns minutos on fire e lle retiraremos a camiseta, aparte de facer o fillo adoptivo. Non estou de acordo. Sí. Ben, De feito, teríamos que retirar a camiseta. Pareceme totalmente razonable. ahora xa non hai camisetas retiradas en SAF, Isto te fixas, que é xa un non están comentario colgadas. moi repetido. Este, pois o Vilar, non é momento para verdiradas, mañá hai que seguir co coitelo, que é algo que se dixo moito rollo en plan, vale, somos os míticos que aliamos. É moi do Obradoiro perder mañá, sabes? Miticada do obra, tío. Sí, total. Flipas. E non foi así, así que estamos moi contentos por ele. Nada. E para cerrar, un de Basqueter que dice, este non, a verdade que non son graciosos, son correctos, que me parecieron razonables. Este é unha apreciación que é moi significativa, que 99-87 puntos de Leima nas únicas 2 derrotas que tuvo en Liga, segunda barbaridade de equipo. Dicho esto, me hai que seguir como si fuera na final. O sea, palmaron 2 partidos con 99-87. Bueno, o sea, hai que ver si palmaron con esas anotacións, quere dicir que tamén encaixaron moito. sí, Sí, obvio. claro. Se pareces con 99, si tuviese que ter mínimo 100, que de feito foi 101. Tío, hai que... 103. 103? Ganamos de 4. Ah, sí. Sí. Pensei que fora xusto o partido. Ahora xa somos super favoritos hasta Sonábame 101, non sei por qué. Igual polo outro día, 101-49. Pode ser. Bien, preguntas dos aficionados. Preguntounos moita xente que si sabemos como vai ser o proceso de entradas para o Coliseum. No, No, ni puta idea. but alguén nos dixo vai haber movida coas entradas do derbi. E é verdad que o único que vimos, ainda non estamos falando de esta semana, pero xa houve aficionados do Leima que empezaron a poñer hai que deixar as mínimas entradas posibles, igual que fixeron eles con nós. No, fake. No, eso non é verdad. Quero dicir, de feito, nós nin sequera demos prioridade aos aficionados, aos abonados para sacar entradas, cousa que entendería que les fixeran. Teño un pabellón moi grande, oye, que deixas unha certa cantidade para xente de aquí e despois deixas os teus abonados 24, 48 horas para que eles collan entradas para eles. Pareceme razoable. Pero creo que deberían abrir o Coliseum inteiro. Son as 10.000 localidades que teñen. Mira, E a ver se son quen... Se non, saco o abono. A ver, eu quero pensar que nós... Canto vale? O máis barato, 83 euros. Lo hacemos. Sí, Vale. merece a pena. Por un partido. A ver, hombre, malo será. Pillamos que- un entre os 3, seguro que non deixa coller 4 entradas. Si te sentas un encima do outro, creo que te deixan pasar. Isto como os nenos. No, a ver, esperemos que non haya ningún tipo de problema e que poida haber un bueno, que haya pues, un cheo e un desplazamento masivo desde aquí, facer un ambiente de derbi bonito. Porque eu creo que pode ser o partido máis atractivo da tempada, sinceramente. A ver, o partido en Sar foi increíble. Claro, O sea, foi un partidazo. E tan cerca do final de Liga, si realmente chegamos empatados, entre comillas, A unha, quero dicir, sí. a unha, xogándonos moita parte do ascenso directo aí, eu creo que pode ser incluso pode ser un partido de audiencias tochas, É raro, tío, porque estaba mirando das entradas, non teñen á venta as entradas para Tizona en 5 días. Non están á venta. Non sei como funciona. É unha cousa moi rara, pero non aparece. Ti vas aquí a entradas Están todas vendidas xa. Supoño. non creo, non sei. Bueno, desto xa falamos, do bloque que está montando. Ojo Tizón, Pode dar la sorpresa. Tizonazo, El tizonazo de Grefusa. Imagínate, chaval, que ganan Tizón outra vez. A ver, sería espectacular. Xa saben como ganarlles. Se fixeron? Sí, É certo, funciona así. Unha vez que xa fixeches algo, despois é máis fácil facelo outra vez. Totalmente. Bien, tamén, bueno, está vendo unha iniciativa que vin que leva 5 días por Twitter, creo que é unha conta que se chama Cánticos Sobra ou algo así, que pon iniciativas do clube para novos cánticos. A ver, creo que o clube en sí mesmo non pode tampouco facer eso. Quer dicir, eso ten que sair desde as peñas. Sí. Pois mandar, poñerse en contacto con as peñas e... A miña idea sería, bueno, que as peñas o fagan colocar como nos asientos o primeira vez Un papel coas claro, letras. e Para que subir- as primeiras veces ir subindos por Twitter tamén para que xa haya xente que as vaya sabendo e todo isto. Ahora, eso é relativamente fácil, quer dicir, tú ao final colles ritmo de cánticos habituais, fútbol, básquet, tal, e metete hai unha letra. moitos, Quer dicir, eu mesmo teño un par deles, se fixera falta, pero no Celta, por exemplo, te fixeron un novo tamén.
pero Entra quero dicir, fácil, ao final. ao final Melodías pegadizas. ten que sair desde a xente que está pues, en animación cos bombos e que son quen inician os cánticos. O lógico é eso, ¿no? Creo, pero supoño que se te pos en contacto con eles e o plantexas, non debería ser complicado. Pero claro, pero non é como pedir. No, tes que plantexar o tío, oye, Plantexa, mira, tal ritmo, tal letra, se mola e tal, seguramente son eles os primeiros que se van a... Pois xusto. Creo eu. Pero quero dicir. Eu teño unha desde hai meses feita, pero dame pereza poñerme en contacto. Queres cantala? Que? Canta. Non teño entonación. Contratamos a un cantante. Pero cale, o sea, a melodía cale. É a de Fillos dunha Peixón. Ah. Que me parece moi bo ritmo. Xa me cantaches unha vez, sí. Moi ben. Xa o farei. Esa melodía de que ven? Non o sei, pero está moi guai o ritmo. O sea, pareceme moi... Igual é mítica futbolera, así máis. Sí, como todos. O sea, casi todos son refritos, salvo que Obviamente, metas unha canción... Non vas a inventar nada, sabes? No, lógicamente. Isto todo inventado. Está todo inventado. Efectivamente. Xa está inventado o baloncesto. De feito, non vai vir agora Epi a facer algo novo. O que non está inventado son inventos do capitalismo. Hoxe xa dixemos Están inventados, está. Sí, o patinete. Do patinete. Todos estos huevos de Dyson, é verdad que me las aspira, madre mía, que me las aspira. Estos huevos, Sí. Sí, Como unha rabia. Entendo. realmente sí. É que aspiran moi mal. É increíble, é para o que vale. No modo máximo, que dura a batería unha puta mierda 5 minutos, aparte desta Dyson máis cara, que non unha Dyson das cutres, aspira fatal. Fatal. De verdade, Tenme... Estou bastante de acordo. Prefiro barrer e fregar, Imagínate. Buf, cuidado, Ao final, Para mí o máis útil é a mopa, tío. A mopa húmeda esta de, sabes? Que barrer, o mellor cable, tío. As de cable funcionan Esas aspiran mellor. moi ben, sí, tienen potencia. Sí, pero ten que ser destas altas, porque se non deixas tu puto lombo. Sí, claro. Unha rumba moderna tamén é de boia. Sí. Sí, porque é moi pasivo, facer todas as cousas pasivas tamén. Ah, sí. A todos nos gusta eso. Bueno, e xa última cousa para pechar, que ahora toca. Simón vai poñer a excusa, pero vamos a facelo o mesmo que outra vez, ¿no? No, Arctic Monkey no. Cal eran? Arctic Monkey? February Worst Nightmare versus AM, ¿no? Que falamos. vale. Veña, Fácil. A ver, Cortitas e al pie. sin estudialo, vou apañar algo, sí. Hombre, eu creo que polo que sexa así. Vale. Teño aquí February Worst e aquí AM. Entonces, Eu xa sei o que vou dicir en todas. Eu prefiro a... vas a decir todas as de February Worst Nightmare. Sí. Moi complicado, que todas che encaixen ben é moi complicado. Venga, número 1. Brian Storm versus Do I Wanna Know. Papá e mamá, Papá e mamá, Brainstorm. Eu vou dicir Brainstorm, sí. Brian Storm, para mí tamén. Encántame porque además vamos a xogar totalmente en contra de obra de reproduccións. Porque a M pode ser dos discos máis reproducidos Non, do Do I Wanna Know universo. ten casi 3.000 millóns de escoitas. E Brian Storm ten 304. O sea, por 10. Somos Vini. Eu farei por 10 se é preciso. Aparte da historia, o nome da canción mola moito. Espectacular. É unha burrada. Brian Storm, aparte, o que está mal é que Brian Storm sexa un, cando teria que ser a 2. Sí, Porque sempre a tocan de 2 nos concertos. xusto, entón, xusto. Non ten ningún Non o sentido. pensaron ben aí, No, Seguramente cando sacaron o disco abrían con ela. Vai facer 20 anos do disco o ano que ven, tío. Que burrada. 2007. Que puta burrada. É que claro, Somos, joder. este ano fai 20 anos do primeiro. Sacaron, que prolíficos, Sacar dous discos así tan tochos Sí, en 2 flipas. anos. Cando a xente facía música, E non cosas de algoritmo de TikTok. Puta madre. Venga, Teddy Picker versus Are You Mine. Aquí me vou quedar con Are You Mine. Eu tamén, encántame Teddy Picker, pero Are You Mine é espectacular. Pero tun tun turun tun. Are you mine? Are You A Mine. guitarra do final de Are You Mine é espectacular. Are You Mine mola. Venga, Sí. Are You Mine. 1-1. D is for Dangerous versus One for the Road. This for Dangerous. D is for Dangerous. Sí, pero clarísimamente. E mira que me Estamos gusta... estando de acordo, me gusta esto. E mira que me gusta bastante o coro de One for the Road. Sí, pero falta algo a canción. Está guai, pero falta algo. Sí, unha canción un pouco de completar disco, correcto, pero... Balaclava versus Arabella. Balaclava. Arabella. Arabella, correcto. Uf, Arabella Balaclava mólame moitísimo, unha das cancións que máis me mola do está disco. guapa porque está infravalorada, pero Arabella está normovalorada, pero é tremendo temardo Ai, para mí. pensei que me iba a costar máis esto se preparalo, pero non. No, a verdade que non. No, porque coñeces as cancións. Facilísimo. É que era o truco ese. Foi Fluorescent Adolescent. Fluorescent Adolescent versus I Want It All. O sea, top 3 dun disco versus top 3 por abaixo do outro. listo. Nada máis que dicir. 2-2, veña. Para mí, Flores Adolescent. no, para mí, I Want It All es buena canción. Pero hace 2 años jugaban Getafe. No, hablas de I Want It All. como si fuera... Are You Mine? No, como si fuera Di Stefano Pelé. O Stairway to Heaven. Es una última canción, pero hace 2 años jugaban el Getafe.
Vale. Hola, soy Fernando Alonso. Para mal aquí, Only Ones Who Know versus Number One Party Anthem. Canción que está totalmente sobredimensionada para mí, Number One Party Anthem. O sea, Pues viralizouse por TikTok. Aquí casi me vou quedar con Eu tamén porque non me AM. gusta Only Ones Who Know. O sea, Sí. vou tirar por feito, a que menos me A ver, a mí disgusta. tampouco me disgusta, Diría pero que é a está un única- pouco tiktokada, sí. É a única canción que non me gusta do disco. Sí. E eu a Number One Party Anthem non é que non me guste, pero teñolle rabia porque ten unha cantidad de está infladísima. Sí. O sea, desto de tal. Es que feos, bueno, é un discazo. Vale, Do Me a Favor versus Mad Sounds. Obvio, Do Me a Favor. Do me a favor. Para mí. Para mí, Para mí Sí, es. correcto. This House is a Circus versus Fireside. This House is a Circus. This House is a Circus. É que a M ten 3 ou 4 temas que son No a medio, hostia. o sea, ten 8 temas que son moi bons, que son os 4 primeiros e os 4 últimos, pero nos 4 do medio dicen, Falla. vamos a facer aí cositas que non nos gustan mucho. Seguinte vai ser a M. Moi fácil. If You Were There, Big Were versus Why You Only Call Me When You're High. Obviamente. Ok, Vale. vale. Está sendo fácil, Sí, o sea, Esta é sencillísima. parece que o fixeron a propósito para que non nos coste traballo facer isto. Correcto. The Bad Thing versus Snap Out of It. Snap out of it. Snap Out of It. Que conste que The Bad Thing final de disco... mólame moitísimo. Buah, e agora cositas, All Yellow Bricks versus Knee Socks. All Yellow Bricks. Eu tamén. Gusta máis dúas moito. Fíxate que fixeron moi ben porque empataron moitas das malas no medio e están metendo aquí... Eu tamén me quedo con All Yellow Bricks. Gustándome moito Eu Knee tamén, Socks, sí. E 505 versus I Wanna Be Yours. 505, clarísimamente. Dúas cancións con tamén moita prensa, pero moito mellor 505. De feito, pechan moitos concertos con 5 out of 5. Por lo cual, Gañou... creo que gana, pero non por tanto como me sospeiraba, Dito esto, non saliu a mellor canción de Arctic Monkey. Que pena. Non saiu todavía, porque podemos facer en outros discos versus outros discos de A outros mellor grupos. canción para mí. Para mí. Para mí. Porque é Entonces, subjetivo isto, claro. en resumen, a M A gana. vos cal é a mellor canción do grupo? Bueno, a mellor Para non, mí. a vosa favorita. Tú dirías para mí. Para mí. A mí esa vez cal é, non? Cal é a túa? Crying Lightning. Ah, sí? Sí, me encanta. Buenísima. Me encanta. Top tres. Me encanta. Top 3. Me encanta. Mardibón para mí. É que esa canción queda che metida aquí. No hipocampo. E de feito, como que me costa moito seleccionar, porque do primeiro disco gustame... A Certain Romance pareceme un temardo. Sí, tamén. Increíble. Fake Tales of San Francisco. Pues fíjate que igual vos digo, para min creo que When the Sun Goes Down Classic. Tamén. ou Brainstorm. Brainstorm. The View from the Afternoon. E From the Ridge to Travel. Bo, é que- Infra. Son todas. Que son todas. Bueno, Pero a mí- entonces, resumen, ganó a M en Are You Mine, Arabella, Number One Party Anthem, Why You Only Call Me When You Have y Night Out of It, por lo cual 5 de 12. 7-5. 7-5. Bueno, para ser un disco sobrevalorado entre comillas a M, porque lle gusta a todo o mundo. Moitísimo, Gustaría estar meu irmán, que non lle gusta esta música. É que é un É disco. porque teñen un logo moi poñible en camisetas. A ver, e A ver, ten a moitos camiseta temóns. Sí. Mola moito. A ver, É que queda moi ben. o disco está moi ben. É destos discos que dá un pouco de É a rabia porque lle carátula gusta a todo o mundo, ¿no? Quero dicir, é música que está feita para todo o mundo, pero que tamén podes disfrutar. Está guai. Pois o que dices, hai pop moi disfrutar. Este é espectacular. É super icónica, tío, tamén. 10 de 10. É un colega, tío, que lle deron cartos. O sea, se a historia foi que lle deron cartos para que se mamara. O sea, o meu traballo soñado. Sí, Que paguen por beber. E logo sacaronlle a foto. Como decía mi abuelo, si eres bueno en algo, no lo hagas gratis. Así que voy a empezar a cobrar por beber. De feito, creo que iba moi mamado cando lle sacaron esta foto. Buah, pues Seguramente iba postísimo de porrito, espera, a ver, a foto é guapísima. Sí. Ten pinta de que Además molaba que foi nun coffee en Holanda, eso. gastaronse moitísima pasta en que se mamase e tal, pero despois non gastaron en un fotógrafo, sacaron unha foto chustera en Sí. plan, a funcionar. Bueno, pues hasta aquí este reencontro. Bastante ben, Facemos- Botaba de menos. Costume moito este podcast, mí Non sabes tamén. se tiñamos ganas de facelo, Círculo. A cresta do galo, tío, que increíble. Círculo. O sea, que non podes... Xunta os dedos, Está os de funcionando, arriba. Dixo facer así que está Non funcionando. sabe, non, é que non pode, tío. Ahora que falo... Para mí. Ahora que Para falo mí. moito mellor portugués, fixiños, Beijinhos para todos, boa semana. quero... Apertiñas. Vémonos o Gratidao. sábado. Sabes o meme de Gratidao?
Sí, Deus Sí, por xeito gratidao. Eu pensaba que gratidao era gratitude. era unha palabra inventada, pero existe, dice, é brasileira. Ah, Úsase máis en Brasil, vamos. entón non Descubriste existe moito. no Duolingo. No, porque non me acordo porque non me acordo como foi, non me acordo. Pero bueno. Preguntei a ChatGPT. Bueno. Ou non, fixe unha pregunta unha cousa e contestelle gratidao. E puxeme en plan algo rollo en plan, unha palabra moi usada en Brasil, non sei que. Encántame que ChatGPT entre no teu top 5 de mellores amigos, espectacular. Últimamente o teño moi abandonado, Sí. Bueno, Tivo os seus momentos. sábado Sábado que que ven. ven, Palmer, apertas, abrazos Palmer, Fiwi, Palmer. e aplauso tamén para Filian Scrap. Sí. Sí. Bueno, chavales. Volvámonos a ver Beijiños. próximamente en siguientes previas. Deus. Adeus, bichinhos, gratidao por escoita.